Moi boa tarde a todos e a todas, autoridades, amigos e amigas. Quero comezar pedindo desculpas por esta voz, que tal vez non sexa moi agradable. Quero agradecer, en primeiro lugar, esta presentación que acaba de facer Anxo. Quero agradecer ás institucións que nos convocan e ás persoas que me convidaron, a posibilidade que me deron o contar comigo para este acto, sen ser eu especialista en Murguía. Oxalá sexa unha especie de filla. Dicía o meu agradecemento pola posibilidade de volver sobre el, de ler, por exemplo, o xustamente recordado ao longo destas semanas Xosé Ramón Barreiro, que o tiña pendente, reler e, sobre todo, aprender. Sen unha ocasión como esta, a miña visión sobre Murguía sería moito máis limitada. En este sentido, liberoume de moitos prexuizos que tiña, non? Hai máis de 20 anos achegueime a obra de Murguía con motivo dun xénero da literatura popular de tradición oral co fin de sacalo do esquecemento, o xénero, non a Murguía. Para iso era necesario rastrexar a presenza deste xénero nos estudos de literatura, antropoloxía, folclore e establecer unha colación de textos dende as orixes da literatura ata os nosos tempos. Vista cos ollos de hoxe, o meu estudo daquela con pretensións de tese no pasado quedou nun non nato como inédito de Murguía, Rimas populares gallegas, que tanto citou dende xullo de 1878 e sobre cuxa localización existen diferentes versións. Daquela, a miña lectura da obra de Murguía estaba en función dese xénero concreto da literatura popular, é dicir, da que eu chamei poesía máxico-ritual con función terapéutica. Arestora, a miña lectura da obra de Murguía foi necesariamente máis ampla para intentar presentar un tema, o da literatura popular de tradición oral, cuxa perda e divulgación lle preocupaba especialmente a Murguía. Tal vez lle agradaría a él que 100 anos despois alguén se ocupase dese tema. A continuación, pretendo achegarme brevemente á concepción que da literatura popular tiña Murguía a partir dos seus escritos éditos, é dicir, libros e abundantísimas colaboracións hemerográficas, así como algúns documentos de arquivo consultados por nós ou publicados por investigadores aos que aludirei de algunha maneira porque estes investigadores e investigadoras necesitan, penso eu, traelos agora os seus nomes a colación. Aproveito tamén para agradecer a Jacobo, arquiveiro da Real Academia, o envío rápido de documentación digitalizada e que teño pendente de lectura atenta en canto o virus que teño me abandone. A literatura popular é considerada por Murguía como unha manifestación do espírito popular e do seu xenio. Consciente da relación entre a literatura popular, a antropoloxía, a etnografía e o sabor do pobo, Murguía tamén vincula a literatura popular coa historia e coa mitoloxía. De feito, como todos e todas vostedes coñecen, aparece claramente abordada na súa historia de Galicia do ano 1865 cunhas explicacións sobre lírica popular. Na primeira edición fala de canto popular e na segunda de poesía popular. Entende Murguía por canto popular aquel que naceu alleo a toda a influencia da arte e cuxo poeta e músico foi o pobo. O canto popular, xunto con outros xéneros, forma parte da literatura popular. Con todo, é o canto ao que Murguía dedica páxinas importantes nas que nos mostra a división en varias formas, muiñeira, cantar de pandeiro, aninovo e maios, e tras a descripción formal ofrece exemplos e engade unha clasificación temática. Será no apartado Ilustraciones da primeira edición da Historia de Galicia e que desaparece na segunda edición, onde Murguía ilustre con 3 romances completos e 2 só con título, di romances de escaso mérito, pero que despois mudará de opinión sobre os romances e, ademais, se engade nestas ilustraciones da primeira edición outras formas de literatura, como son numerosos exemplos de refráns de interese baixo o punto de vista literario, sobre todo filolóxico. Noutra gran obra de Galicia, Galicia do ano 1888, a literatura popular aparece baixo paraugas da mitoloxía e en función dos cultos a diferentes elementos naturais. Tal vez a esa razón obedece que o termo máis usado non sexa canto nin poesía, senón fórmula, himno, salutación, versos, rimas e romance. O carón de textos líricos na obra tamén alude ou exemplifica con lendas, ditos, oracións, ensalmos, adiviñas, imprecacións e conxuros. Ademais destas dúas monografías, nas diferentes publicacións periódicas en que colaborou, Murguía dedica máis ou menos liñas á literatura popular.
Por tanto, tenemos que referirnos aos seus escritos hemerográficos, aínda que é necesario advertir que baixo diversas cabeceiras Murguía repetiu textos. Algúnas desas cabeceiras son o Boletín da Real Academia Galega, el Eco de Galicia, Suevia, la Ilustración gallega e asturiana, la Ilustración española e americana, Galicia Diplomática, Revista Gallega, Almanaque Gallego, La Temporada en Mondariz, Galicia, Revista Universal deste Reino, Los lunes del Imparcial. Precisamente serán nas colaboracións na prensa onde Murguía manifesta a valoración que lle merece a literatura popular de transmisión oral, por canto representa un papel na historia da rexión, ao ser a revelación dun mundo que se descoñece. O coñecemento da literatura popular iluminará as escuridades do pasado e será fecundo para o estudo da historia, posto que dá a coñecer o pobo de onde vimos e as xentes coas que vivimos. Con todo, o seu estudo, para Murguía, descoidouse e perdéronse fragmentos. Por tanto, aínda que a literatura oral sexa extensa, orixinal e nacional, aínda que forma parte da vida espiritual, aínda que consola das penas e revela un pasado, diminúe, está en agonía xa en tempos de Murguía. Repárese en que nos seus artigos a poesía popular aparece moitas veces baixo o nome de folclore. Ese folclore galego do que forma parte a literatura oral é extenso e importante a pesar do estado fragmentario. É a alma que mostra antigas crenzas e supersticións. Neses textos, Murguía ocúpase da lírica popular, isto é, cantos, romances, ensalmos, pero tamén da narrativa, contos e lendas e outros xéneros hoxe considerados semiliterarios, refráns, ditos. Os xéneros máis estudados por Murguía e dos que máis ou menos reproduce textos son as cantigas, os romances, os ensalmos e as lendas. Sobresaen os romances, e isto non é extraño se temos en conta a relación coas lendas, cos ensalmos, é dicir, con outras formas de literatura oral. Nos seus escritos sobre a literatura popular, Murguía afonda na relación coa historia e coa mitoloxía á hora de analizar a filiación de determinados xéneros, caso sobre todo os romances, nas influencias no contido e na forma. Así, para Murguía, por exemplo, nos romances predomina a influencia castelá e a portuguesa. En todo caso, o obxectivo de Murguía foi, e cito, reunir el maior número de piezas, ordenarlas, ilustrarlas convenientemente e hacer así máis fácil su estudio e máis perfecta su comprensión. En canto á súa preocupación polo método e pola lingua, Murguía manifesta a Milai Fontanals, tal e como se pode ler no epistolario publicado. E tamén a ela parece deberse o envío do libro inédito Rimas Populares a Florencio Bahamonde. En palabras da estudosa Ana Belén Fortes, Murguía, que lle consulta ao erudito catalán o método a seguir e se amosa preocupado pola necesidade de formular teorías literarias, no seu libro, refírese ao inédito, consideraba insuficiente publicar un volume como aquel sen máis composicións que as que recollera e, por outra parte, sen facer un estudio de cada romance nin establecelo parentesco con outros afíns, é dicir, acompañándose únicamente das notas e das explicacións que suxerise a súa lectura. Estaba citando a Ana Belén Fortes. No arquivo da Real Academia pode consultarse, está disponible o prólogo ao inédito Rimas Populares e pode comprobarse estas dúas preocupacións, o método e a lingua. Non cito para non estenderme. Murguía valora especialmente a literatura popular, sobre todo tendo en conta que a produción poética erudita foi escasa en Galicia. Neste sentido, a popular, cito agora a Murguía, se presenta tan espontánea e persistente e con dotes de vigor e delicadeza. Non resulta extraño, pois, que nos seus escritos sobre poesía galega contemporánea encontremos datos sobre a poesía popular como manifesta en el Museo Universal. Por outra parte, Murguía considera que a tradición é a fonte onde bebe o creador, por exemplo, no texto La Virgen de la Servilleta, e non dubide en acoller entre os seus escritos sobre literatura popular textos de procedencia culta, como indica Diego Rodríguez a propósito dos documentos de Murguía encontrados no Fondo Saidar Mesto. Diego Rodríguez, a quen agradecemos o tempo que nos dedicou. Coincidimos, pois, coa análise da que acabamos de citar, Ana Belén Fortes. A literatura popular, di ela, aparece en Murguía como prototipo da poesía galega, pois formaríase sen imitación servís e presentaría as características propias e definitorias da súa literatura, o predominio do sentimento, da vaguidade, o maravilloso e sobrenatural, o suave, doce, o indeterminado. Como investigador de literatura de procedencia oral, o noso autor ofrece datos sobre os informantes e os lugares de recolla. En canto aos primeiros, os informantes, Murguía cita aquelas persoas que lle forneceron textos,
tanto nas obras éditas como na documentación encontrada noutros arquivos, que teño que referirme outra vez ao recente artigo de Diego Rodríguez na revista Follas Novas. Podemos comezar citando como informantes a familia, concretamente a súa filla Alejandra, figura recuperada por Patricia Carballal recentemente na revista Follas Novas e no semanario Sermos, e esta, a súa vez, é dicir, Alejandra, aprende de persoas de Arzúa e de Laxe. Ademais, e permítanme que cite a Patricia Carballal, ao parecer, durante a estadía en Simancas, a moza, é dicir, Alejandra, recolleu 2 singulares arrolos que o seu pai lle enviou ao estudoso folclorista andaluz, Francisco Rodríguez Marín. E sigue dicindo Patricia Carballal que Alejandra é sempre reivindicada polo seu pai como portadora deste tipo de saber desde a súa primeira infancia e en diversos escritos defenderá o seu papel, primeiro como transmisora e intérprete e logo como eficaz compiladora. Tamén sería colaboradora a súa muller, Rosalía de Castro, como ben indicou Juan Naya, e xa omito os citas. A parte da familia, compre enumerar fontes máis ou menos eruditas citadas por Murguía, a Cega de Bande, Colmenero, Valladares, Francisco de la Iglesia, Casalilois, Telesforo Ogea e José Ogea, e a quen levo citado varias veces Diego Rodríguez tamén cita como informantes a partir do que el manexou na Fundación Barrié a Fernando San Julián e Camilo Placer Bouzo. Non todos os informantes mereceron a mesma consideración por todos os estudosos posteriores. Por exemplo, no seu artigo, Patricia Carballal refuta unhas opinións previas do estudoso José Luis Forneiro, ao que me referirei máis adiante, en as que José Luis Forneiro dubidaba de que Alejandra Murguía fose recolectora de literatura de tradición oral. Opinión semellante a de Patricia Carballal e a de Diego Rodríguez, para quen, e cito, queda suficientemente probado que Alejandra Murguía foi detando da súa memoria os romances que lle atribuiu Murguía. Ademais de informantes directos, Murguía contou coa colaboración de investigadores da súa época que lle forneceron textos ao tempo que el tamén os achegou a quen llos pediu. O epistolario é, neste aspecto, un elemento clave para coñecer a relación de Murguía con especialistas non galegos do seu tempo que publicaron materiais da nosa literatura popular. Compre citar, en primeiro lugar, a Milai Fontanals, Antonio Machado e Álvarez e Francisco Fernández Marín como nomes máis salientables. A relación con Milai Fontanals, como receptor de textos de Murguía, non estivo exento de posibles malinterpretacións, tal e como mostran as cartas editadas por Barrié e Axeitos, así como a localizada por nós no Museo de Pontevedra entre os materiais do arquivo Durán Loriga. Para o caso galego, Marcial Valladares, Casaridois, Sáizez Mesto e Carré Alvarellos intercambiaron con Murguía as súas respectivas recollas de tradición oral ou recibiron información. Recentemente, Xosé Antón Fernández Salgado publicou un documentado artigo sobre a colección de Marcial Valladares e a súa colaboración cos folcloristas do século XIX. Remitimos a este estudo para coñecer datos precisos sobre a relación e, en especial, con Murguía. Permítanme unha cita, di o compañeiro Fernández Salgado. Sexa como for, Marcial Valladares foi un importante colaborador de Murguía. Se cadra non tanto polo número de mostras achegadas, todas da ulla, senón polo feito de que co texto acompañaba as notacións musicais. E máis aínda, porque inferimos que os cantos enviados por Valladares inspiraron a clasificación establecida por Murguía na súa Historia de Galicia segundo un criterio musical. En fin, sigo citando a Fernández Salgado, foi para Valladares Murguía o referente primordial no estudo do folclore galego e, de feito, cando por volta dos primeiros anos da década de 1880 se estean dando os pasos para constituir a Sociedade de Folclore Gallego, don Manuel será a posta d'Ullán para ocupar a súa presidencia. Deixo de citar a Fernández Salgado e continuo eu dicindo que para o intercambio con José Casalilois remito o epistolario publicado por Axeitos e Barreiro, aínda que tal vez, se me permiten, habería que consultar o Fondo Casal do Museo de Pontevedra e outros fondos localizados no mesmo museo. En canto a Sáizez Mesto, os artigos publicados por Diego Rodríguez González son fundamentais para coñecer o estado da cuestión, sobre todo arredor do inédito e enigmático Rimas Populares. Segundo Diego Rodríguez, cito, no fondo o Sáizez Mesto da Fundación Barrié atopas este conxunto que Manuel Murguía lle facilitou a Sáiz, probablemente prestado. Tamén comenta este investigador que a publicación de Lois Carré Alvarellos do ano 1959 sobre o romanceiro galego se serviría dun manuscrito de Murguía hoxe desaparecido.
En canto ao proceso de transmisión e aos lugares de produción, a literatura de tradición oral, segundo Murguía, escoítase, e cito, todavía en las largas veladas de invierno, cuando la lluvia, la nieve, las tempestades hacen grata la reunión en el hogar en que arde el fuego que la anima, todavía en las noches estivales, cuando el cielo y tierra parecen reposar en la serenidad de las horas apacibles. Incide Murguía no papel da muller na transmisión e produción da literatura popular, tanto na composición da letra como na música. En canto á produción, é no caso do parrafeo no que profunda na execución, tipo de composición que pasou inadvertida para os recolectores e recolectoras. Interésame especialmente agora centrarme na recepción posterior, posto que unha efeméride como esta, se me permiten, con tantos investigadores e investigadoras atentos e atentas a Murguía, pode animar a revisar a relación entre Murguía e a literatura popular. Os investigadores e investigadoras que traballaron sobre Murguía, o Murguía estudoso da literatura oral, dedicaron atención ás súas achegas sobre a poesía popular, caso de Domingo Blanco, sobre o romanceiro, caso de José Antonio Cid, José Luis Forneiro, Armando Requeixo, José María Anguita, sobre as lendas, caso de Fernando Pereira, ou sobre os refráns, caso de Ana Vidal. Faltaría, se me permiten, un estudo sobre as achegas de Murguía relativas a outros xéneros, nomeadamente os ensalmos e os conxuros e a súa inclusión tamén dentro da poesía popular. Será sobre todo a achega de Murguía ao romanceiro, como probablemente coñezan, a que motivará unha interesante diferenza de opinións sobre a posible manipulación de Murguía. Pero antes, teño que referirme a cada un dos xéneros ou subxéneros mencionados e a valoración que obtivo Murguía. Un inciso, rogolle ao noso moderador que se me paso de tempo me faga algún sinal. Perdón. Dunha maneira xeral, Domingo Blanco sitúa a Murguía dentro da primeira etapa correspondente á revalorización e integración da literatura popular. Domingo Blanco considera que o labor de Murguía foi decisivo para o coñecemento e estudo da literatura popular galega, non só pola achega persoal ao estudo e recolleita, e cito agora, senón tamén polo papel que xogou como animador, colaborador e estímulo para outros. E cita a Domingo Blanco, que foi estímulo para Rosalía, Casal, Milá, Besteiro, Rodríguez Marín, etc. E, sobre todo, continuou citando a Domingo Blanco como principal propagador da súa existencia fora das fronteiras de Galicia. Como xa aludín, maior problemática presenta para os estudosos e estudosas do romanceiro galego o labor do patriarca. Xa Armando Requeixo indicaba a situación paradoxal da obra do noso homenaxeado, pois, se ben se lle recoñece a Murguía o seu labor de pioneiro, as súas falsificacións de pseudoromances tradicionais teñen un valor arqueolóxico e anecdótico no que non pode asentar ningún traballo rigoroso sobre a materia. Estaba citando a Armando Requeixo. O investigador do Seminario Menéndez Pidal, José Antonio Cid, dedicou un traballo á invención do romanceiro apócrifo exemplificando con Murguía. Para este investigador, os materiais do galego ofrecen dificultades e problemas derivados da edición fragmentaria ou moi posterior ao momento da recolla dos textos, da escasa fiabilidade das edicións por retoques e refundicións varias, da falta de datos localizadores, especialmente, segundo Cid, a presenza de varios textos de dubidosa autenticidade tradicional. En relación coa problemática sinalada, Cid achega datos nun dos seus artigos sobre as contradicións de Murguía, ao explicar a orixe dunha colección que, cito, como manifestará el examen interno de sus textos, es aún mucho más sospechosa por otras razones. Este autor, Cid, establece 5 grupos nas achegas de Murguía ao romanceiro galego segundo a intervención persoal de Murguía ou segundo a autenticidade tradicional dos poemas e a que non todos os textos responden a un mesmo patrón. Estes 5 grupos establecidos por Antonio Cid serían composicións tradicionais recollidas por Murguía ou no seu círculo familiar, composicións tradicionais facilitadas por diferentes colaboradores, pastiches elaborados por Murguía inspiradas en composicións populares, invencións absolutas atribuíbles a Murguía de presuntos poemas tradicionais e invencións absolutas elaboradas por mans alleas a Murguía pero acollidas por este na súa colección. O especialista do romanceiro galego, o profesor José Luis Forneiro, tamén colaborador do Seminario Menéndez Pidal, indicaba en 2000 que o romanceiro descrito e citado por Murguía, salvo algúns fragmentos de textos tradicionales meramente retocados ou manipulados de acordo con súa ideología, non tenía ningún apoio real en la balada folclórica gallega. Se trataba de unha tradición apócrifa creada ex profeso para definir a Galicia como unha nación celtogermánica.
Un ano despois desta cita que acabo de citar de José Luis Forneiro, exemplifica a partir da clasificación de José Antonio Cid cales foron os romances compostos por Murguía sobre unha base tradicional e cales foron invencións absolutas. Un total de 26 textos, 3 deles fragmentarios. Para argumentalo, José Luis Forneiro afonda nunha serie de características que os denuncian como textos alleos ao estilo do romanceiro tradicional. Estas características que estuda Murguía e que están publicadas co gallo das letras galegas dedicadas a Murguía no ano 2000 serían a lingua e o estilo, a sensibilidade e a estética, a modalidade de relato, o orgullo patriótico ou local, o paganismo cristianizado da raza galega e a métrica. Un exemplo que quero citar é o Gaiferos, porque logo me volverei a referir a él, o Gaiferos de Mormaltán, que sería unha invención absoluta. Con todo, non esquece José Luis Forneiro o papel de Murguía dado que reivindicou a literatura tradicional como literatura de pleno dereito, a pesar da súa intención diferencialista ou co fin de encher o baleiro dos séculos escuros. Recentemente, José María Anguita Jaén mostrou como o romance que acabo de citar, Gaiferos de Mormaltán, recompilado por Murguía, cambiaría de posición naquela clasificación que citei en 5 tipos de Cid, posto que, e cito agora a Anguita Jaén, sería unha versión facticia composta a partir de elementos tradicionais e non unha falsificación. Murguía sería o primeiro en identificar a Gaiferos de Mormaltán con Guillermo X de Aquitania. O cambio de nome supón unha proba de que os materiais do Gaiferos non son a invención de Murguía, polo que o seu traballo, e permítanme unha cita, aporta unha interesante línea de Perdón, que a cita está en castelán. Aporta unha interesante línea de estudio sobre as fuentes historiográficas que sirvieron a Murguía para identificar a Gaiferos con Guillermo X a partir de la concordancia argumental del romance con la historia real del duque aquitano. Parécenos importante tamén a achega e a advertencia de Diego Rodríguez González no seu recente artigo que levo citando, publicado en Follas Novas, porque di que a partir do seu estudo do material Saiz Armesto, en concreto o material Murguía dentro do arquivo Saiz Armesto da Fundación Barrié, di que nese material de Murguía pode haber extravagantes textos realizados para dar lustre a executorias ou ás veces interpretacións que non resisten hoxe os criterios da investigación etnográfica. Pero, e isto pareceme importante, hai que facer a advertencia de que estamos diante de inéditos e de notas de traballo que non se poden considerar a última voz do autor. En canto á narrativa popular, Fernando Pereira González valora a achega de Murguía e salienta o personaxe a lenda de Breogán que Murguía presentou en 1865 na Historia de Galicia. Tras avaliar o tratamento da lenda irlandesa por parte de Murguía, Fernando Pereira indica que o patriarca sempre destacou a relevancia da lenda para a historia galega. De feito, a lenda tería 3 funcións para Murguía: fonte de información histórica, relato prestixiador e narrativa forxadora de identidade. Unha breve cita, as 3 funcións exercidas pola lenda de Breogán coincidirían coas principais motivacións que guiaron unha parte considerável do labor intelectual de Manuel Murguía, é dicir, a arela por dotar a Galiza dunha historia de seu que se basease en informacións veraces demostradora do valor do pobo galego e da súa identidade particular esteada no celtismo. Réstame referirme brevemente a unha achega ao Murguía recopilador de refráns. En 2003, Ana Vidal comentaba un manuscrito paremiolóxico de Murguía aparecido dentro do material paremiolóxico de Fernández Vázquez Saco. Remito o artigo de Ana Vidal para saber máis da achega de Murguía e a min, interesanos especialmente algún dos materiais recompilados, por tanto, no manuscrito de Murguía atopado nese material de Fernández Vázquez Saco, pois aí aparecen considerados refráns textos que noutros lugares cualifica como versos ou outra forma de literatura popular. Está por facer, por tanto, a análise da achega de Murguía noutros xéneros de literatura oral en verso. Antes citaba os ensanos, conxuros e oracións, pero tamén doutro tipo, como poden ser volver sobre os refráns, os recitados e xogos infantís, e profundar nesas achegas á luz de novos estudos que imos coñecendo grazas ao labor de investigadores e investigadoras. Vou omitir un apartado que tiña para ir ás consideracións xerais, pero parecíame moi importante recordar os nomes de estudosos e estudosas que a recepción posterior de Murguía, porque pareceme importante traer eses nomes de persoas que se dedicaron a estudar a produción de Murguía no eido da literatura popular e tradición oral. E xa como consideracións finais, gustaríame aludir a cuestións pendentes, como son a necesidade profunda dos textos de Murguía nos diferentes arquivos,
o que haxa na Real Academia, que grazas a Jacob agora volvo sobre el, o que hai na Barrié, pero tamén outros fondos como o Museo de Pontevedra, en concreto fondos como poden ser o que hai de Durán Loriga, o que hai dos irmáns César e Florencio Mondelores, perdón, que case me esquezo dos apelidos, tamén o que hai noutro arquivo que logo citarei ao final da miña intervención. Insisto, creo que é necesario volver sobre eles. Todos estes dosos os que citei sería interesante tamén que volvesen sobre Murguía, con varios obxectivos. Delimitar ou aclarar a que xéneros pertencen os textos recompilados. E o estudo e clasificación deses textos, pois, por exemplo, non todos serán romances. Delimitar na medida do posible o carácter máis ou menos persoal deses textos, é dicir, se son creados ou non totalmente por Murguía, e tendo clara a procedencia tradicional ou non para revisar o seu valor literario, por se hai que apoñerllos a Murguía, pois habería que estudar esa parte da literatura de Murguía, é dicir, estudar a creación pseudo-tradicional de Murguía como parte da súa obra de ficción e revisar o seu valor literario, negativo para algúns e positivo para outros. Coincido con Domingo Blanco e co propio Murguía en que as composicións literarias populares son datos para a historia, pois revelan a fisionomía espiritual dun pobo. O labor de Murguía, malia a posible manipulación de textos ou confusión terminolóxica, é importantísimo, por prestarlle atención aos textos populares, ata o punto, ao mellor, de crealos, por preocuparse de crear institucións e por intercambiar os seus coñecementos. Tal vez é necesario reler os textos tradicionais por el recompilados á luz da posibilidade de neutralizacións de xénero, implicitación e explicitación, termos impensables na época de Murguía e para quen vive os comezos dunha ciencia. E aquí hai persoas que coñecen moito disto. Por último, tal e como indica, e volvo a citar a Ana Belén Fortes, porque me parece importante recuperar os nomes das persoas que estudaron a Murguía, o estudo da produción popular galega ten un lugar destacado dentro do labor rexenerador que se propón a Academia, en función de que esta gardaba as tradicións, supersticións e a poesía do pobo, segundo o discurso de Murguía, publicado no Boletín da Real Academia no ano 1906. E tamén, segundo a carta de Murguía a Casto San Pedro, datada o 24 de novembro de 1910 e localizada por nós no Museo de Pontevedra, na que Murguía concreta que son os galegos da Habana que forman a Asociación Protectora da Academia os que nos agobian con cartas para que publiquemos en nuestro boletín trabajos de folclore. Ese agobio é maior por canto, segundo Murguía, non dispoñían de materiais para satisfacelos e por esa razón lle pide a Casto San Pedro que tenga la bondad de remitir algún trabajo para su publicación de los muchos que usted tiene reunidos, romances, cuentos, cantares, música popular. Remato coa idea de que o estudo conxunto da totalidade da obra literaria de Murguía, incluindo de tradición oral, tal vez permitirá chegar a conclusións de interese sobre a obra do homenaxeado. En todo caso, como deixou dito Fernando Pereira, as obras de Murguía son lugares de memoria relacionados co pasado galego e que foron salvados do esquecemento. Moitas grazas pola súa atención, non sei se me pasei.